Arredor da 1:15 de onte declarábase un incendio no edificio número 3 da rúa Alfonso X Sabio, no barrio de Campolongo. Queda por determinar que provocou o incendio e por que se propagou con tanta rapidez, pero todo apunta a que o lume se orixinou no asador que ocupa un dos baixos do inmoble. Dende alí estendeuse pola cheminea, afectando ás vivendas de tres edificios que dan cara ao patio interior da mazá. Dicen que es por la parrilla, mismo por el carbón que había, algunas chispas y tal, y debía tener algo de grasa, y ya se inflamó todo y ya fue por la chimenea todo. Os bombeiros acudiron inmediatamente e os residentes do inmoble, ademais dos veciños dos números 39 e 41 da rúa María Victoria Moreno, foron desaloxados. El incendio fue muy rápido, muy rápido. Yo estaba en la cocina y justo fui un momento al salón y vi las llamaradas impresionantes, tipo petrolera. Reaccioné corriendo, saqué a la niña al vestíbulo y quité los diferenciales y en ese transcurso de 10 segundos ya me rompieron los cristales, ya me metió el humo, ya vi cómo mis ventanas se quemaban, cómo ardía la fachada del edificio y cómo caían las ventanas de arriba. Y fue salir corriendo. O lume foi controlado arredor das 2 da tarde e procedeuse a arrefriar as instalacións e ventilar as vivendas. Os traballos de extinción e refresco remataron en torno ás 5:15. Yo vi el incendio y ya fue en cuestión de 10 segundos, no, es que no creo que fuera más. Y yo saqué a la niña, bajé y ya estaban aquí los bomberos. O sea que la actuación de los bomberos genial y de la policía local porque llegó en nada, rapidísimo. O comportamento espectacular que tiveron todas as persoas das vivendas afectadas. En todo momento se seguiron as instruccións que lle daban os servizos de seguridade, tanto de policía local, como de emerxencias, dos bombeiros, etcétera, sabían e, bueno, pois que nunha situación dese tipo que se poden provocar situacións de estrés, pois non houbo ningún problema. Ningunha persoa resultou ferida e progresivamente permitiuse volver ás vivendas a parte dos veciños. Os que tiveron que ser realoxados foron os residentes do bloque D, que aínda terán que agardar para volver ás súas casas. No, nosotros los de todo el lado lateral D estamos desalojados y a esperar a ver cuánto tardamos, pero no es una reparación de una semana ni de dos, tenemos reparación. Foron 6 as vivendas máis afectadas e 5 as familias realoxadas. 4 o fixeron con familiares e amigos, mentres que unha quinta de 6 membros foi aloxada nun hotel polo concello. Agás unha familia, bueno, pois, nun dos pisos, todas as persoas que vivían neses pisos, bueno, pois se realoxaron en vivendas de familiares, amigos e demais, e unha das vivendas, as persoas que estaban nunha das vivendas, que eran 6 persoas, 4 adultos e 2 nenos, a realidade dun realoxo provisional ao concello. Tamén foi desaloxado o bar do Baixo Lindeiro, onde se orixinou o incendio. Pues nada, estábamos aquí sirviendo a la gente y de repente vi aquí gente ya enviando para la tasca, salí, empezó a salir humo por ahí y tal, entonces ya me di cuenta que algo pasaba. Entonces fui al patio nuestro atrás y ya estaba todo en llamas, ya todo, por la tubería toda, hasta arriba de todo. O Concello xa deu orde aos servizos sociais para que estean pendentes por se houbera que buscar aloxamento de emerxencia para os afectados.